Imos coa información deportiva. O Caldas proclamouse campión do torneo de fútbol feminino Ría de Arousa. Unha decena de equipos deronse cita na Pobra na primeira edición desta competición. A Pobra viviu unha primeira vez moi especial, xa que o campo de Cadreche veu nacer esta fin de semana o torneo Fútbol 11 Ría de Arousa de fútbol feminino, amadriñado por Paula Novo, xogadora do Deportivo da Coruña. Este sábado rodou o esférico co primeiro encontro desta competición estival organizada polo Puebla Club Fútbol e o Atlético Arousana en colaboración co Concello. Neste debut do torneo participaron unha decena de equipos que chegaron de diferentes puntos de toda Galicia e converteuse na primeira competición de fútbol feminino que se celebra na comarca destas características e o espectáculo estivo garantido. Creo que moi gratificante para todos, para rapazas, para nós. Incluso contamos ca colaboración do Concello nas distintas consellerías, concejalías, vamos. A Concejalía de Igualdade, que lle regalou unhas camisetas a todas as rapazas participantes. Estuvo a Concellala de Cultura na entrega dos trofeos, o Concellal de Deportes, o alcalde veu por ali porque non podía vir pola tarde a entrega de trofeos. Bueno, penso que resultou un torneo moi interesante porque hubo moita igualdade. De feito, moitos dos resultados foron de empate, o sea, e a final decideuse por penaltis e o terceiro e cuarto posto igual por penaltis, unha das semifinales tamén por penaltis, o sea que hubo moita igualdade. Pero dentro desa igualdade, o Caldas foi superior ao resto para levarse a primeira edición deste torneo Ría de Arousa. Unha das semifinales foi o Atlético Arousana co Sporting Cambre. Empataron a ceros durante o partido e despois na tanda de penaltis ganou o Sporting Cambre por 5-6 en penaltis. A outra semifinal foi entre o Caldas e a Asociación Deportiva Nicaragüense e aí ganou o Caldas 3-1, ben. E o terceiro e cuarto puesto disputouse entre o Atlético Arousana e o Nicaragüense, empataron a uns e por penaltis pois ganou o Atlético Arousana. E a final que a disputaron o Sporting Cambre co Caldas, terminaron ao final do partido e tamén por penaltis ganou o Caldas. Torneo no que houbo unha importante presenza de equipos da comarca. Bueno, estaba o Aguiño, pois viña con un equipo un pouco reducido, pero as do Noia fixeron tamén un bo campeonato. Bueno, despois os de abaixo, pois o Caldas, o Sporting Cambre, o Sárdoma no grupo B. O Caldas foi o que sorprendeu, porque incluso o que parece ser que foi un fallo foi o Sárdoma, que aspiraban a máis, e, bueno, tuveron o primer partido que empataron a ceros co Sporting Cambre e foron xa a remolque dese resultado. Pero xa chigo, ben, eu estou contento de conforme se desenrolou todo. Xa que tamén contou cun gran seguimento dende as gradas do campo de Cadreche. Esta competición naceu para quedar e Barreiro apunta que traballan para levar o torneo ao campo da Alta. As rapazas merecen tamén xogar nese campo. O Puebla conta con rapazas na súa canteira, pero polo momento non se ve factible a aposta por unha sección feminina. Unha das razóns que desbotan este proxecto é a falta de espazo nas instalacións. Que non hai horas ni instalación para todos. E eso será un condicionante moi grande. Si ao final apareceran rapazas con idea de xogar, como cando no 2011 aparecer un grupo de rapazas daqui de Pobra, máis de Boiro e alguna de Ribeira, que se xuntaron entre elas, fixeron un equipo, pero claro, só duraron un ano. Aínda que agarda que coa continuidade que se lle dará ao torneo feminino Ría de Arousa, o fútbol feminino chegue a máis rapazas e se animen a practicar este deporte.